Finais de abril e o froito da cereixa amósase esplendoroso. Aínda está verde, pero todo parece indicar que o 2012 será unha excelente colleita de cereixas na zona da Ribeira Chantadina. De momento, se sigue o tempo así, que vai chovendo, vai levantando, pois a colleita vai ser, eu creo que excepcional, porque están as cereiras moi cargadas. Esperemos que non veña invernía, entón se chove e levanta, pois de momento están medrando e o tema vai moi ben. Atopámonos no lugar de Sobrado, en San Pedro de Líncora, nunha zona protexida de ventos fortes e xeadas que a fai idónea para o cultivo desta froita. Un lugar con espectaculares vistas, onde Amelia ten unha plantación ecolóxica de cerdeiras. A plantación conta con máis de 200 árbores de distintas variedades que van madurando durante os meses de maio e xuño, polo que as cereixas de Amelia estarán de novo presentes na feira de Belesar. Aquí na finca hai sobre 5 ou 6 variedades distintas, entón empezan sobre o 5 de maio, que este ano non creo, porque ainda están moi sorodias, pero para a feira espero que sí. Entón, pois unhas veñen no mes de maio, e despois as outras van vindo, cada 15 días pois vai vindo unha variedade distinta, porque se veñen todos xuntos é imposible collelas e podrirían, non? Entonces temos cereixa hasta finais do mes de xuño. Pero entre todas as variedades, a que máis gusta é a da onza, tamén chamada garrafal, aínda que outros prefiren a burlat. Porque é máis grande, máis blanquita. Hai a xente, por exemplo, na zona de Melide que lle gusta a blanquita, pero en cambio a outros que lle gusta máis a burlat, que é a primeira que ven, porque é unha cereixa máis roxa, máis carnosa, ten un sabor quizás máis dulzón, non? E ten unha cousa que é moi boa, que é que non ten o bicho, é dicir, que tarda moito en coller o verme, non? Entón, as últimas, collen moito antes, porque é unha cereixa moito máis blandiña, entón, se lle ven agua, xa pudre, se lle ven sol, xa se queda no árbore seco, é dicir, que seca a cereixa. É moi delicada para transportala e para todo. Como todos os anos, Amelia estará na Feira do Viño da Cereixa de Belesar, un evento que se celebrará o vindeiro 19 e 20 de maio, e do que, polo de agora, só podemos adiantar que participarán 5 adegas e 12 produtoras de cereixas. Unha feira para a que Amelia espera recolectar moitos quilos, dependendo da afluencia de xente e da demanda. Alo menos tantos como ano pasado, cantidade que recorda por caldeiras. Sei como ano pasado, pois é que non che podo dicir, porque xa ao final xa non as pesamos, porque vamos levando a cubos, xa non sabes ao final xa cantas caldeiras levas, nin cantas caixas, porque empezas a coller, non sei xa ahora mesmo os quilos, porque pode ser 500 quilos, 600 quilos, e dai para arriba. Colleita, tarefa nada fácil, por un lado, porque hai que subirse á árbore, e por outro, porque se pode caer na tentación de comer o froito en vez de botalo ao caldeiro. Segundo Amelia, para que isto non pase, hai que cantar, así tense a boca ocupada. Bromas á parte, a Feira de Belesar representa un magnífico escaparate e un bon mercado para a maioría de produtores de cereixas da zona. Un xeito de promocionar, ademais do viño, outros produtos da Ribeira Sacra. Pero sí, é unha maneira así de promocionar o que é a cereixa, porque a xente pensa que en Chantada fun a vender a zona de Lugo, un día a Lugo, unha zona un poquinho máis para lá de Lugo. Pero esta cereixa non é de Chantada, é imposible de obviarte. No, perdone, tamén hai cereixas en Chantada. Que a xente pensa que non, somos da provincia, e vamos a ver, isto onde é a provincia de Lugo? Bueno, pois vayas ao sur, que no sur fai máis calorcito e hai cereixa. A bofé que sí, e deste xeito non queda outra que achegarse ata Belesar na Feira do Viño e da Cereixa, e esperar que a partires de agora luz o sol para que o froito medre e madure. Vamos a rezar a Santa Clara para que veña sol, porque si, ahora queremos que, se podendo ser, se veñera un poquinho de sol, pois mira, ahora xa están nadas, xa están crecidiñas, entonces se lle ven sol, pois a cereixa empeza, digamos, a florecer o froito. Esperemos que pinten ben e que pinten pronto, pero bueno, por lo menos para a feira sí que estén pintadiñas xa. E dicirvos a todos vos que estades convidados á feira da Cereixa do Viño de Belesar.